El BNG pedirá la paralización de las obras de la estación intermodal. Acusan tanto a Partido Popular como a Partido Socialista de no defender los intereses de la ciudad frente al gobierno central. Nos estamos en contra desta estación intermodal porque non resolve a cuestión máis esencial, que é superar a fractura existente, a fractura histórica entre os barrios do 21 e a Ponte. Por iso, queremos que se paralice esta estación intermodal e cando cheguemos ao Concello, imos a convocar a Sociedade Civil de Ourense porque esta é unha cuestión de cidade, non é unha cuestión tan só do Bloque Nacionalista Galego. Nós non podemos renunciar, resignarnos con unha estación intermodal que non é digna de Ourense. Cando esta estación intermodal sexa a estación intermodal que quere Ourense, tamén faremos unha mesa de debate, unha mesa de encontro na que estea a Xunta, Concello e veciños da Ponte para decidir que facemos ca estación actual de autobuses, para que sexan os veciños e veciñas os que decidan que uso lle queren dar a ese espazo.